Ourense é, a todas luces, unha das cidades máis seguras do noso estado. A pesar deso, nos últimos meses vimos detectando un repunte de incidencias en materia de seguridade cidadá, especialmente nos barrios de A Ponte, O Pino e o 21. Por este motivo, neste mes de agosto, os e as socialistas mantivemos reunións con todas as asociacións e colectivos desta zona, co fin de trasladar as súas demandas e que se tomen por parte das administracións responsables as medidas necesarias para poñer coto a esta preocupación. Os socialistas levaremos ao vindeiro pleno unha iniciativa para pedir a convocatoria da Xunta Local de Seguridade e que esta problemática específica se inclúa na orde do día, ademais de exixir ao Concello de Ourense que poña fin ao abandono dos barrios, mellorando a limpeza, o desbroce, a iluminación e os servizos básicos, un atenuante para o aumento destas incidencias.